Rianxo presentou a segunda edición do programa Territorio Emprende, unha iniciativa que busca implicar a cidadanía no deseño de proxectos que melloren o noso entorno. O Pazo de Rianxiño encheuse de bo ambiente e música no día de hoxe acollendo a presentación da segunda edición do programa Territorio Emprende. Esta iniciativa, impulsada pola Fundación Paidea e a Escola de Organización Industrial, busca implicar a cidadanía no deseño de ideas e proxectos que contribúan a mellorar a vida do seu entorno. Para iniciar unha nova andaina da man da Fundación Paidea e o Grupo Semente. O Grupo Semente é un colectivo de persoas que de forma voluntaria e informal desde hai 5 anos reúnense en espazos diferentes para pensar xuntas novas formas de relacionarse, de crear, de co-crear, de pensar o futuro dunha comunidade, non? Entón, o Grupo Semente será hoxe o protagonista deste evento e ademais o encargado de presentarvos a segunda edición de Territorio Emprende. Este ano o programa celebrase baixo o nome de Foliada de Sabores e Son, e o evento de presentación combinou música tradicional, un taller gastronómico con degustación e unha sesión de participación centrada nos retos do medio rural. O obxectivo de todas estas propostas é soñar xuntas, non? Que as persoas que están reunidas poidan soñar unha forma diferente de facer comunidade. E esta foliada de sons e sabores é un encontro, ou queremos que sexa un encontro lúdico e saboroso. O proceso formativo e creativo de Territorio Emprende conta cun total de 20 prazas dispoñibles, as cales xa se poden solicitar. O seu comezo está previsto para novembro e terá unha duración de 3 meses, ata a súa finalización en febreiro.